E agora deixo vos cunha gran compañeira e amiga, unha gran poeta tamén, unha persoa que sempre defendeu o ben común e a unidade popular, Oriana Méndez. Compañeiras, en 2015 chegamos, concitamos o impulso e a forza necesaria. Soubemos que era posible colocar as necesidades sociais no centro do debate público, que dende o local hai alternativa contra as políticas de recortes e de desigualdade, que a radicalidade democrática comeza dende abaixo. E erguémonos con convicción e con ilusión, facendo que o municipalismo do cambio chegase a Vigo da man da sabia nova que supuxeron o 15M, os movementos sociais que defenden a xente traballadora fronte á voracidade da banca e tamén coa vigorosa onda lila do feminismo co que as mulleres profundamente confirmamos que cunha man sostemos a metade do ceo porque coa outra sostemos a metade do mundo, que nos queremos libres e vivas. Coa forza desa onda nova e diversa chegamos, pero non estábamos soas. Connosco estaba xa un alento longo e profundo, enraizado nas corredoiras que conectan Lavadores con Cabral, con Bembrive, con Candián e así ata o lombo durminte das Cíes. As corredoiras que levan gravada a memoria dunha cidade de metal e de montes, de cabalos e de estaleiros, de fábricas e de camiños. Esa cidade que é Vigo, que ten o galiñeiro mirándonos nacer e medrar dende que o mundo é mundo. A memoria tamén clara das folgas do 72, das asembleas, das rúas que se encheron opoñéndose ao desmantelamento industrial desta comarca. Iso tamén é todo o que somos, porque cando Vigo sae á rúa, o chan treme e temos a obriga de non esquecer de onde vimos. Agora, en 2019, continuamos, porque sabemos que seguen a sobrar os motivos para facer deste Concello un espazo democrático e participativo onde as maiorías sociais teñamos a palabra, porque os recortes nos servizos públicos seguimos a padecelas as de sempre, porque a arbitrariedade, o libre albedrío non poden imperar na xestión do que é de todas, porque queremos efectivamente construir un Concello que sexa tamén unha comunidade para protexernos e para gobernarnos nos mesmos. Existen, efectivamente, demasiadas cuestións nas que o Concello de Vigo destaca por falta de democracia e de xustiza. En primeiro lugar, necesitamos unha cidade con vivenda asequible. Urxe a creación dun parque municipal de vivenda. E urxe tamén tomar as medidas necesarias para poder utilizar todas esas vivendas baleiras que non son vivendas de segunda residencia, que non teñen sequera consumo de auga ou de luz e que son preto de 20.000 vivendas baleiras en Vigo. A xente moza e non tan moza precisamos tamén dun plan municipal de alugueiro, con prezos asequibles, con contratos supervisados polo Concello, que non sexan contratos, en definitiva, que non sexan un abuso, cando non unha estafa para seguir alimentando os petos das grandes empresas especuladoras. As nosas vidas, os nosos dereitos fundamentais, o dereito fundamental a unha vivenda digna non ten prezo. Por último, permitídeme unha cuestión moi breve, moitas veces tratada erróneamente como unha cuestión menor. Esta cidade, Vigo, encontrase particularmente vinculada coa cultura dende que os trovadores medievais cantaron a nosa ría. Esta cidade, Vigo, é unha cidade de jazz e de rock and roll.
Acontecelle como a outras cidades europeas que concitan na súa personalidade, a forza dun poderoso tecido industrial cunha inxente creatividade cultural. Cremos que compre protexer a personalidade artística e creativa de Vigo. Compre protexela fronte a quen con desleixo non atenden a necesaria creación dunha rigorosa rede municipal de bibliotecas e unha rigorosa rede de museos da cidade. Por último, compre tamén atacar xa, frear xa o desmantelamento de auténticas insignias históricas e tamén de futuro, como é o caso da Escola Municipal de Artes e Oficios. Remato. Compañeiras, daremos feito, non viviremos un soño esnaquizado. Imos vivir unha realidade creada e construída en colectivo. A hipótese da primavera municipalista segue en pé. Unidade, unidade e unidade para darmoslle a volta á pirámide do Concello de Vigo e que o pobo sexa quen máis ordene. Saúde! Deixovos agora con quen leva no seu nome propio o significado da solidariedade e da fraternidade, Pablo Iglesias.